pois Alobeira Today. arrancamos. Sen sabelo viaxamos, sen mapas a un punto de encontro que o destino tiña nun libro escrito no lombo. Non me vestín para a ocasión, deixei a porta aberta, tan só deixamos que as voces trocasen muros por xanelas. E así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron. Os trópicos e os meridianos empurraban a terra, facéndose acenos cuidadosos para non levantar sospeitas. Rastros, montes e praias, pedras, flores e areia, foron facendo escoima reflectida en verbas estrelas. E así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron, facendo que o tempo parase na procura dun novo camiño. E así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron, facendo que o tempo parase na procura dun novo camiño. A forza dunha onda que fai venir a rocha, e as nosas mans como vides, que o sol medran con forza. E mares e interiores, faise o conte segredo que un día un alquimista mesturou con proxecto. Así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron. Moi boas, benvides a unha nova conversa da Alobeira Today. Benvidas, benvidos hoxe co mestre de mestres, co avó, que moitos que non coñecimos aos nosos avós quixéramos ter, Anxo González Guerra. Benvido ás conversas da Alobeira. Boa tarde, noite, bo lusco-fusco que no que estamos. Para min é un placer estar nesta canle que tantas veces vexo e admiro ademais o voso traballo, e ademais así faime máis novo, porque verme no medio dos youtubeiros que xente nova normalmente, pois síntome máis mozo, non che parece? Jolín, eu acabo de medrar 4 cuartas xa, non se veu porque estaba sentado, pero as pernas estiráronseme, estarricáronseme todas, porque jolín, que orgullo que Anxo González Guerra, creador desa web, que eu coñecín primeiro o teu proxecto web, o galego.eu, que a ti, desa web que me animou a facer os xogos de sabes ou non e todas estas cousas, tío, é que me parece brutal ter hoxe nas conversas
a Anxo que diste, Dios, leva feito tanto, é que é imposible chegar a tanto, claro, porque ti levas Bueno, máis anos, tamén sempre vas levar máis anos. somos dous, porque o galego.eu somos eu e máis a Sí, muller Victoria a esa Ogando, muller. que Sí, tamén sí. foi profesora e tamén está Pero xubilada, entón eu traballo currazo, dos dous, aínda que eu son máis o, digamos, o que subo as cousas e ando máis pola que rede e pon a demais, cara. pero exactamente, pero por exemplo, últimamente que estamos facendo Cahoots, que é unha ferramentiña Unha así ferramenta brutal. Sí, sí, sí. brutal, pois é Victoria máis ben, por exemplo, o que se está facendo. Así Jo, que pues, dos igual dous hai. igual igual apropiámonos dun Kahoot para o maratón da Lobeira, para o segundo maratón da Claro, Lobeira, igual claro, collemos un claro. Kahoot aí dos máis graciosetes que atopemos, collemos un Kahoot e lanzámoslo directo, Perfectamente. Así cho digo. Pero, sabes que aquí nas conversas da Lobeira sempre comezamos polo importante que é se che saben os chícharos. Estes días están riquísimos, sabes? Sí. Están así frescos aquí en Bueu. Eu vivo parte do ano en Pontevedra, parte en Bueu. Estes días aquí en Bueu tranos as señoras ali ao mercado. Están, bueno, Joba, eso é unha delicia, é unha eso é delicia. privilexio, Eso é Sí, privilexio. sí, sí, Mercalos sí. frescos é privilexio, Eso é porque bom. os Os que congelados saben, claro. pero con estes fresquiños non Ya, chai. os fresquiños é a hostia. Que estás en Bueu, lembro que eu tiña un compañeiro de Bueu na fragata onde estaba destinado, era se vou a Bueu non vou, vou, e se non vou a Bueu non vou, non vou. Exactamente. Que o canta ademais ata o Luís Tosar, Sí, co sí, seu sí, sí. grupo. Sí, sí, sí. Outra das preguntas que adoitamos facer é praia ou montaña? Cara onde te decantas máis? Montaña. Mira, eu son Aí de Lugo, sáenche os xenes de Lugo, no? do De sur de trazar aí. Lugo, e ademais eu de onde vivo, onde estou falando contigo neste momento, mentras como, vexo a ría de Pontevedra e vexo directamente a illa de Sálvora, a illa de Ons, se está o día claro, incluso se ve a punta da Guiño, pero apenas vou á praia, porque son máis ben, bueno, de pasear, teño a pel moi branca tamén. Claro. O Fastidianos mar, sí, o fenotipo que dirían que exactamente. dirían Mar, sí, praia pouca. Sí, a ver, a min o mar sempre me gustou, pero de praia sempre digo que son de chegar á praia, bañarme, o tempo para que seque o bañador, a poder Xusto, ter un bo xusto. bañador que E seque rápido marchar. e marchar para a casa outra vez. Sí, O sí, mesmo eu camiño. Eu non aturo isto eso de estar ali estomballado ao sol. Eso a min mátame e queímame sí, ademais. sí, no. Pero é que aínda que este vestido que non me vai a queimar, que saiba que non me vai a queimar, a min o sol fuxo moito del. Non, é Sí, dicir, tomo o xusto para esa vitaminiña D, ese ánimo, exacto. sabes, que fai falta, vamos para dentro de volta que no. Última pregunta. Aldea, vila ou cidade? Isto leva a corrección xusta de Pilar Ponte, a profa, que nos dixo que non só había aldeas e cidades, que había vilas en Galicia. Entón, Claro. aldea, vila ou cidade? É que non podo escoller, porque eu nacín na aldea, como che falaremos despois, Sí, sí. vivín e fun profesor en Pontevedra, que Unha aínda que é a cidade. boa vila, xa é unha É unha cidade. cidade. E agora, medio ano vivo en Bueu, aínda que É unha estivo vila. Nuestra Radio, que é unha vila. Polo tanto, eu non podo escoller. Eu creo que Galicia neso é unha maravilla, porque ten cidades accesibles, máis ou menos que se pode vivir ben, como a Pontevedra, que Sí, podes andar sin coller o sí. coche todos os días. Ten vilas fermosísimas, por non decir por decir, bueno, máis cercana a min, Chantada, que teño ali ao lado, por decir vilas, ou Bueu, que estou aquí, e logo Sí. a nosas aldeas, que eso son maravillosas. As aldeas son a hostia. A parte, como nos dicía, como ben nos dicía un dos teus alumnos aventallados no lugar, o Luis Iglesia, dicía que todas as cidades de Galiza teñen moito de vila e mesmo un pouco de aldea. Onde Claro, todas porque teñen un ademais extrarradio que ao final é como unha aldea. e a xente que as habita, ou eles, a maioría, ou seus pais, ou seus avós, son xente da aldea. E moitos Sí. aínda van os fins de semana á aldea. Sí, danse casos incluso de un pouco de risa, no? De xente de Narón, oitava ou novena cidade galega, Sí, sí. chamanlle ir á aldea a ir á parroquia de Pedroso, que tamén é Narón. Tamén é non, claro. Pero como está máis no monte, pois xa é a aldea. Claro. E tiñan cooperativa no seu día, ollo, Ajá, tiñan ves? mercado de cooperativa e Sí. todo. Pero mira pa aí. Bueno, vouche lanzar agora, xa para empezar,
vamos a empezar fuertísimo coa pregunta de Sonche Cousas Dun, Veña, que é dispara. bastante profunda, escoita, porque é completa, é unha pregunta triple. Entón, e xa de aí comezamos a disparar xa aí a lo loco. Imos aló. Recordades o inicio, é dicir, os primeiros recordos, os primeiros cheiros, as primeiras imaxes. Se vos concentrades, pechades os ollos, sodes quen de ir a ese sitio onde pasabades os mellores intres das vosas vidas. Onde era? A que olía? Que se escoitaba? Vale. Onde era ese sitio, ese primeiro sitio que Claro, que eu che ven á penso que lembranza? a todos nos é a nosa infancia onde nacemos, que eu a teño dobre, porque eu ata os 4 anos vivín con meus pais nun sitio que se chama Trasar de Carballo, no sur de Lugo, pero logo aos 4 ou 5 anos marchei vivir con un tío cura que me levou con el para, bueno, prepararme e tal para a Cervela. E a Cervela está no concello do Incio, ali xa cerca de Sarria. Entón, para min, mestúranse eses dous sitios. Pero o problema que teño é que da Cervela logo marchei cando tiña 11 anos e non volvín ata que polo sitio ata que debía ter 30 e pico. Entón, quedanme menos lembranzas, porque en Trasar, como teño a familia, seguen indo. Pero a min a Cervela e Trasar son eses cheiros. Por exemplo, da Cervela, como meu tío era cura, teño o cheiro das flores. As flores da igrexa. Das flores da igrexa. Sí, Que sí que é certo. agora non cheiran, porque agora tives unha igrexa chea de flores e non cheiran nada. No, porque son máis fora, ao mellor son... Non sei, debe ser da propia, porque nós aquí en Bueu intentámolo e é moi difícil conseguir, por exemplo, unha roseira que teña ese recendo a rosas. A maioría delas, ainda que as compres aquí, os que non teñen, debe ser da planta, eu non son entendido niso. Pero si teño ese cheiro, e logo tamén teño o cheiro da cociña de Lareira, en Trasar. Ese cheiro a tizón, entre fume e tizón, ese cheiro tamén me quedou, e o cheiro dunha casa que teña dentro as cortes, que non era cheiro, era unha sensación, sabes, porque por baixo estaban as cortes coas vacas, e nos tiñamos as vacas, a besta, porque tiñamos unha besta, e tiñamos algunha ovella, entón iso era como un micromundo pequeno e tiña un cheiro e así unha sensación de, non de humidade, pero eu diría casi como de calor. Exacto, nin sequera era incómodo, é dicir, porque eu vivín iso e non era incómodo. Non, porque din, tiña que olir mal. Non, é que non sei como estaba feito nin como estaba plantexado iso, pero a corte, coas veces que se limpaba unha vez á semana, máis ou menos, se lles cambiaba o estrume, e unha vez ao mes se retiraba todo e se volvía a encher. Era un olor, sí, di aquí Sonche nos comentarios, era un olor como de calor animal, sí, unha cousa non era agradable, pero tampouco era desagradable. Era un cheiro particular. Eu lembro a miña avoa facer as maseiras, o cubo da vaca, cando a vaca estaba parideira ou cando xa parira para que lle dera boa leite ao cucho, facer na maseira, quentar auga no pote, no tres pés, pote no tres pés na lareira, quentar auga ali, poñer a quentar, e mentres quentaba a auga iba botando a remolacha, iba botando o cazo de sal, sabes, iba lle desmenuzando, creo que lle botaba fariña de maínzo tamén. Eso en Trasar facíase máis para os porcos. Claro, a miña avoa facía para... A vaca, en Trasar éramos xa non... É dicir, había varias vacas, non había, case todas as casas tiñan, eu cando era neno creo que había 6 ou 7. Entón a vaca xa comía máis ben erva, e non se lle preparaba así unha comida como se lle preparaba aos porcos. Miña avoa preparaballo, pero sería unha, non? Sería unha. Unha vaca soa. Claro, justamente. Cando era unha, sí, había ese trato, pero cando eran varias, que xa digamos que era máis para que producisen leite, carne, e demais, e para que traballasen por ali, non se lles facía comida, dábaselles a erva seca, erva verde, millo, así, pero digamos que non se lles cocía. Agora, aos porcos, no tempo da ceba, todos os días. A lavadura, non? Botábases a lavadura. Todo.
Come o burriño que vai para os porcos. Todo o que sobraba Sí, iba sí, aos sí. porcos. Se Pero decían con sí, todo o cariño. sí, mira, estábamos a falar de ese onde, no, que dis Trasar de Cervela, ese cheiro, no, que era Sí, ese cheiro a cociña de leña, no, de leña, sí, e de aos leña. animais, e entendo que os sons, entón, virían da corte tamén. Tamén. Os sons así da corte, de da natureza máis ben. Eu penso que os meus primeiros sons da natureza e da cervela das campás, porque como Claro, eu era o sobrinho do cura, tamén era o encargado de tocar as campás, o que me facía sentir o rei do mundo, xa te imaginas, claro, porque no, era ali que arriba, pum, sí, pum, sí, pum, sí. no, eu tocaba desde abaixo. Non é deso que tiras por unha, era un aramio, Sí, tirabas polo aramio tan, tan, tan. Cando había que subir arriba, eso xa facía un señor que había por ali, porque había que subir arriba da igrexa e tocar. Logo, e aí polos 9 anos xa debín subir ali unha vez, pero o meu era desde abaixo, tan, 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 era e ese, a chamada á misa, exactamente, non? esa chamada á misa. Ujú. Porque, digo eu, a túa nenez en Trasar, claro, non estamos falando dos anos 70, Non, pois precisamente. mira, a miña nenez en Trasar é do 1955 ao 1960. Claro, E estamos logo falando nacer dos anos 50. 50, e logo na Cervela é máis ou menos do 60 ao 66. Claro, porque eu Sí. estou a ler agora, por fin retomei a lectura, por fin, custoume, pero por fin volvín ler. Estou lendo o libro de Manolo González sobre José Gil, que era un Sí, proxeccionista, bueno, era sí, un que le, sí, filmógrafo, proxeccionista e tal. foi unha presentación dese libro, sí. Sí, pois resulta que, claro, fala desa proxección dese home que chegaba polas vilas, poñía a súa cámara, no, enganchada Eu á roda do lembro iso. coche. Na Claro, claro, Cervela e asistín Lino, a e un, Lino aí. cine así, mudo, que poñían nunha parede de pedra, poñían unha saba. E logo viña o señor, eu só me acorda iso, que chegou un señor, puxeron unha saba nunha parede e proxectou ali unhas imaxes e el non las explicaba porque non Fíjense entendíamos agora, a min moito. facíame gracia de, e Claro, fíjense agora. exactamente. Que bon. Sí, sí. Oe, esa nenez en Trasar está chea de historias porque estiven documentando, pero pareceume, claro, non vou tocar ningunha desas historias porque o que queira coñecer esas historias de primeira má, da má de Anxo González Guerra, que me parece un proxecto fermosísimo, estallas, o sea, grabounas, escribeunas e grabounas en audio e contallas todas a Aldán, ao teu neto, O meu entende? neto, xustamente. Pa cando as poida ler. Ademais, faime gracia, pa cando as poidas ler ou escoitar. Quedan aquí no Sí, internet. Ala. porque a idea foi, claro, cando el naceu, que naceu no 15, agora Aldán ten 8 anos e ainda estiven hoxe con el, pero agora, claro, xa xogamos e falamos e demais, pero é que eu son dunha familia de contadores de historias. Meu pai era un contador de historias grandísimo, e ademais era dese que che empezaba unha historia e iba por un camiño, logo seguía polo outro e polo medio metía 300 refráns. Meu padriño, que era o cura do Incio, estabas ao lado dele e sempre che estaba con historias e sempre estaba rindo. Outro tío que teño que vive aínda que agora xa está un pouquiño velliño, pero era tamén un grandísimo, é dicir, na miña familia estaba todo Pero o mundo contando contos. por que crees que pasaba iso? É dicir, é que daquela ou se pasaban así ou non se pasaban, non? Claro, claro, pero había xente que tiña un pouco máis de facilidade, que se lle daba mellor que outros, e eu tiven a sorte de criarme ao lado, porque teño algún outro tío, por exemplo, ese que tío co que fun para a Cervela non era contador de contos, ese raramente che contaba un conto. Entón, eu o que fixen foi, pois un pouco gravalos, bueno, na memoria, pero despois, xa últimamente, tiña este tío que aínda me vivía tan acostumado, que cando chegaba un tel, xa esperaba que acendese a grabadora do móvil para empezar a contar. Eso mola, sí, sí, sí. A min pasoume iso, cos vellos de aquí da Lobeira, pasoume o detalle de, ao principio dicían que no, pero despois, a ver, grava aí, que che vou contar un conto. E que cando ves Poñía a gravar. que lles valoras iso,
que lles pos en valor eso que están contando, entón sí queren que graves, É que ao queren final que... non che parece que eu digo yo sempre, a xente que ten a voz, a xente que ten vellos na casa, a xente que dubida se gravar os pais ou non, contándolle contos, tal, eu sempre digo o mesmo, sempre digo, é historia viva. Se deixamos Claro, morrer a unha persoa con todos eses contos, ao final claro. non os vamos ter. E antes non existía esa posibilidade ou escribías, pero é que agora que podemos gravalo, grava o que eso agora aí non quédache e logo despois Sí. arrepentiraste. Porque ademais Claro, é que non nos acorda todo iso. no, Eu no, no, creo que no. o papá decía, no, gráballo, xa está. Claro, é que ademais agora con estes medios, é dicir, é que dende o minuto cero podes estar grabando cousas. É que é Claro, o claro. bonito, é dicir, É bonito, sí. ti imagínate chegar, cando xa non digo cando eu chegue á túa idade, senón cando un rapaz de 15 que comezou en YouTube a gravar historias e cousas tal non sei que, e a gravar aos pais, aos avós e non sei que, chegue á túa idade ou máis aló, que se pode chegar máis aló, Sí, sí, chegue aos 90 e mire para atrás e diga, joder, teño 90 anos de historias. E iso é justamente. fermosísimo. Claro. É que ademais, con este cambio de mundo que estamos, que o mundo rural está desaparecendo como era, desaparece, por exemplo, o carro, desaparece o arado, desaparece todo iso, e cando a eles desaparece o seu léxico e desaparece as súas historias. E a Entón, cultura de arredor e a, deles, sí, sí. deles, entón, se ti gravas iso, e ademais grábalo coas palabras co que che contaban a ti, eso xa non se perde. Eso xa queda aí. Por Xa eso queda foi aí, é un documento, sí. exactamente a miña idea cos contos pro Aldán é gravalos, incluso parte deles tamén están en vídeo, porque eu non son contacontos, nin quero meterme no mundo dos contacontos, que os hai excelentes, pero así o cole onde vai meu neto, así algún colexio de algunha amiga que teño, esa alumna, pois voulles contar tamén contos. Entón, case sempre ás veces nos gravan e demais, pois tamén nos subo, porque calquera neno, ás veces, sabes que lles choca cando vou eu contarlles contos? Que xa Que? me dixeron varios, que non os leo, que me din, pero Oh, vostede non non los trae o lee. conto. Claro, non trae, porque a eles sempre lles leen os contos e os leen. E eu vou e conto o conto, pero non o leo. Porque xa o sei, claro. Entón eu lles digo, estos son os avós. Que os vosos avós, cando vos contan contos, non teñen que lelos. Pois non. Sí, claro, así somos os avós. Oe, como era ese trasar de cando ti eras neno, dos anos 50? Pois mira, era un trasar con moita xente, agora hai moi pouca, pero era un trasar no que non había, non entraba a aldea coche, pasaba cerca, pero non entraba, no que non había luz eléctrica, no que non había auga corrente, é dicir, que se vivía Había pozo, pozos nas había casas. pozos ou fontes, non? As dúas cousas. Había, na miña casa tiñamos pozo, pero era unha auga Mm. non moi boa, por exemplo, non sabía gran cousa, e utilizábase pos animais e demais, pero para beber ias á fonte. Ías á fonte, Volvías. sí, sí. É que eu lembro na casa da miña avoa, en Cabana de Bergantiños, que había unha fonte que se chamaban a fonte do Picho, e había que baixar por ali por un carreiriño estreito, Exacto. entre unhas penas e tal, e ibas á fonte do Picho que tiña sempre unha folla de moreira metida Claro, para que para fixera botar a o auga para para fora, que claro. botara auga ben para meter na botella. E antes de comer, claro, eu é que era o máis novo, o Era meu o que che acordo é tocaba. con 6, 7 anos, vai con cuidado, non as rompas, porque Claro. eu a veces corría máis do que podía, non? E vai con cuidado, non as rompas e tal. De feito, ao meu irmán xa non lle deixaron nunca a botella da fonte do Picho, penso, porque era máis traste. Pero Rompía. pero eu lembro que a min mandábanme a por auga á fonte do Picho, sí, sí, sí. E estaba eso, a 200 metros da casa, bueno, nin 200, 100 e algo metros para baixo da casa, ibas, botabas auga e volvías para arriba para comer todos na mesa. Claro. Era, O que pasa é era que chulo eu eso. aos 11 anos xa marchei a estudar ao seminario de Lugo, entón, claro, xa botabas alá todo o ano, viñas só nas vacacións de verán, 4 ou 5 días nas vacacións de Nadal e nada máis. Entón,
aí rompeuse un pouco, e logo xa seguín estudando e demais, pero aquel mundo que eu vivín era case o mesmo de 300, 400 anos antes. Claro, é que prácticamente non había evolución. Non Non. foi necesaria tampouco. O sistema de vida era eso, había moita emigración, Mm. xa houbera no tempo dos meus avós, pasa que no tempo dos meus avós fora a Cuba, meu bisavó estivo en Cuba, 2 ou 3 veces, e a Argentina, e logo no tempo dos meus pais foi cando empezou a emigración a Europa, que xa foi moi Claro. diferente. Sí, xa foi máis cosmopolita, ou mellor, máis de outra maneira. Sí, de outro xeito, estaban así a todo máis cerca, tratábanos bastante ben, porque a maioría dos que iban a Alemania, a Bélxica, a Suiza, ían con contrato de traballo, e logo Sí. ali, bueno, tiñan unhas mínimas condicións. Sí, tiñan que sair con contrato de traballo, senón non Claro, podían claro, sair. Sí. justamente. Eso contáramo a min o Luís de Vergara da Lobeira. Falando con el, dixo, eu a primeira vez que saín a Citroën, tal, tiñas que sair con contrato, non sei que, contárame toda a historia. Está por aí en Cousas de Vellos na canle. Chegaron a migrar teus pais? Sí. Non, Non chegaron a meus migrar? pais non, porque a casa non era unha casa grande, pero tampouco era unha casa pequena, entón permitía que non tiveran que emigrar. E si a todo, houbo xente que a súa mesma calidade de vida emigrou, porque tamén era un pouco vamos, aquel vamos, e vai fulanito, imos unhos anos, Non vayamos a estar perdendo algo. Claro, e traemos uns pisos e tal, e logo eu tiña varios tíos curas que tamén axudaban un pouquiño. Eso notaban moito meus pais. Claro, porque naqueles anos tamén estamos falando duns anos nos que os curas tiñan unha posición moi superior a que hoxe pode ter un cura. Claro, justamente. Económicamente falando. Sí. Ainda que un Vale. deles era moi moderno e non cobraba o de cura, nin cobraba nada e tal, Bueno. pero o que fose, ele axudaba a familia e eso temoslle moito que agradecer, sí. Entón, aos 4 anos marchas para Cervela. Sí. Marchas feito un palillo, polo que lín, no? Eras un neno delgadiño, tal, non sei que. Sí, era E ali botache fol. Exactamente, ali engordei, porque hai unha frase das vacas que se decía en Trasar, cando vías unha vaca gorda, decías, esa pace de rego abaixo. De rego Porque abaixo, onde é por máis debaixo do grande. rego, no, vai a auga, rega a auga, entón Claro, nace ben onde é a máis erva. grande, onde é máis grande. Do Exacto. rego para baixo é Exactamente, onde é máis abaixo. grande a erva. Sí, E eu sí. facía de rega abaixo. Oe, é certo que din de isto que sempre escoitei eu cando me fixen monaguillo, no? De si quieres un hijo pillo, mételo monaguillo. Pois non che podo decir porque eu non era o típico, claro, eu era o sobrinho do cura. Entón, era un estatus completamente diferente aos outros nenos. Era o sobrinho do cura, non podía facer cousas que facían os outros, trasnadas que facían os outros e demais. A xente dirixíase a min xa, por exemplo, diante do sobrinho do cura, pois os homes non decían as barbaridades que dirían diante dun que non era o sobrinho do cura. Enténdesme, non? Entón, claro, non lle fora ir co conto o cura. Claro, sí. Porque logo chegaba eu repetindo, no, isto dixo o Pepe de tal, entón ala vai. Ala carallo. Ala vai. Sí. Oe, vin por aquí, fíxome moita graza, porque primeiro, despois desta etapa en Cervela, sí. fuche para o seminario de Lugo. Sí. Vale, pero sí. fíxome graza cando cheguei aos contos do seminario. Contos de estudante. Fíxome gracia esta liña que pos aquí, vou a ler literal, vale? Angilitiño, Angelito, Guerra, Ángel, Anxo. Moitos nomes para unha soa persoa. E moitos máis que me puxeron, porque eu a miña teño 68 anos e ainda non sei como me chamo, porque mira, eso de neno como puxeronme Ángel Benigno na igrexa e no xulgado solo Ángel. Pero logo, como había un cura que se chamaba Ángel e outros se lle chamaban Angelito, porque tamén era Ángel, como me chamaban a mí? Pois Angelitiño.
E por eso empezaron todo Angelitiño. Despois pasei a Angelito. Pois cando fui un pouco maior, a familia chamoume Ángel, pero logo chegar a facer galego-portugués a Santiago, como te chamas, Ángel? Hola, Anxo. Xa me quedou o Anxo. Pero eu Anxo teño desde os 21 anos. E o mesmo me pasa, claro, me pasa co nome, baila pa aquí, que se Anxo González Guerra, que se Anxo Guerra. Ata un día Galloso díxome, benvido Anxo Pérez. Hostia, este día non leu moito a escaleta. Non, que ten moita xente ali. Non repasou moito ese día o guión. En que momento marchas de Cervela? Aos 11 anos. Había que ter cumpridos os 11 anos para poder entrar no seminario. Pero entendo que vas da man do teu tío. Sí, no seminario había que entrar ou sempre con recomendación, ou do cura da parroquia ou dun familiar cura. Senón non entrabas, era así. Entón tiña que te recomendar, avalarte, que decimos hoxe avalarte. Sí, A ver, sí, como sí. tiña dous curas, bueno, dous tíos curas non houve problema. Pero ainda así, facíanche un exame oral ya escrito diante dun tribunal e logo metíante ali un mes no verán. Se pasabas todos eses filtros, é dicir, de ir recomendado, aprobar o exame, non te portar mal naquel mes, entón empezabas. Claro, así calquera escollía. Me cago na leche. Estou flipando. Oe, estou vendo, bueno, xa vin durante onte e hoxe que estiven así lendo por riba isto, no? Vexo que hai moitos puntos, sabes, puntos de inflexión comuns. A min, por exemplo, houve un momento nos meus 15 anos que me sentou o reitor, entón reitor do Seminario Menor de Mondoñedo, sentoume no seu... non vou dicir no seu regazo, no seu despacho. Sí. Sentoume no seu despacho e díxome, Fran, ti pensache en algún momento, como era? Dixo dunha maneira moi eclesiástica, moi canónica, no? Pero ti pensache en algún momento en estudiar para cura? E eu pensei nun momento e dixen, non. Dixenlle, non, segundo, non podo. Gústame moito as mozas, non podo. No. Eu non podo ir por aí. É dicir, foi das poucas veces que recordo dicirlle no a unha proposta de algo. Porque eu normalmente son esa persoa que non sabe dicir que non, aínda que este a tope, colle outra bolsa máis. Pero esa non a collín. Esa dixen eu, non. É que meus pais, a pesar de ter os tíos, meus pais sempre nos decían, porque tamén foi outro irmán, vos estudiade todo o que podades, e cando vexades que non queredes seguir, avisade. E miña nai, que podo contalo, porque non está, pero mira, miña nai era, e meu pai non tiñan estudos, eran xente, bueno, da aldea e demais. Labregos. Labregos, ti mira o que facía miña nai. Nos, a roupa mandábamosla nuns sacos a lavar, a casa. Desde Lugo, viña no coche de liña e mandábase a lavar. E ali no seminario mirábanche todas as cartas que mandabas, tiñas que entregalas abertas. E o cura mirabas e revisabas. Entón, miña nai ideou un plan que era: ti mándasme no medio da roupa, se tes algún problema, mándasme unha nota e logo decíame unha clave secreta. Na nota dis, por exemplo, pois é que chove pouco. E ao día seguinte vaite buscar teu pai. Ostres. Iso ideara o miña nai. Eu sempre me pensei, miña nai era sabia, ela algo tería escoitado de algún sitio ou de alguén, porque tiña iso, e dábanos todos os anos, cambiaba a clave, e eu sabía, e ti estabas tranquilo, porque sabías que se te vías En agobiado, calquera momento, mandabas aquel papeliño onde poñías chove moito, e ao día seguinte iban te buscar. Grazas a Deus, non o necesitei, pero iso axudoume sempre moito. jolín, sí, porque che dache tranquilidade. Claro, e seguridade, xusto. Claro, dache esa paz. Mira, di aquí o alcaine, que boa. Oe, por seguir un pouco ese fío, no? No seminario de Lugo, porque aí xa non eras o sobriño do cura, entendo. Non, E había moitos sobriños de curas. Claro, moitos sobriños de curas e moitos recomendados. Entón, aí xa houbo trasnadas ou fuche un tipo tranquilo? Porque a min tasme pinta de tipo apousado, tranquilo. Iso fun sempre. Eu sempre fun un tipo... Eu non era dos que facían as trasnadas. Ai, Dios, eu sí. Eu non.
Bueno, non facía moitas, só. Se estivera a miña nai escoitando Sí. agora, diría aquí que non fixen moitas. O que pasa que sí que algunha fixen por indución do resto do grupo, que iban a, por exemplo, a roubarlle as formas o cura, no? Que en Santa María de Neda tiñas ali nunha esquina onde está o San Isidro, tiña as formas, o sea, o excedente de Sí, formas, sí, as que tiña claro. guardadas, máis tiña as botellas de mistela. Entón, ao mellor, papábamoslle media botella de mistela e unha bolsa de formas, sabes? Así, sin consagrar. E logo é Como que galletas. a memoria tamén, por exemplo, dunha das veces que fixemos unha comida, que facemos ás veces así para lembrar, díxome outro dos compañeros: ti acordaste que tamén é sobrinho de cura, cando ti e máis eu suspendemos gimnasia solo? E dixen, sí, pero non che acorda porque suspendemos? Non, pero non che acorda, non. Resulta que facíamos, cando chovía, a gimnasia no salón de actos. E entre ele e máis eu, tiramos pola cortina e caeulle a cortina do escenario en riba ao profesor. E Ai. suspendeunos os dous. Non che me acorda nada. Bueno, pero mira, ese acordo veuche por outro, pero está Sí, ben. dame por outro, pero algunha debían facer logo tamén. Bueno, entón, todo o mundo pensando, mira, o neno está no seminario, vai ir pa cura, ou xa non o pensaban na casa? Pois eu penso que os tíos curas igual si tiñan esa ilusión, pero o meu pai Esperanza. e miña nai nunca, e de feito cando decidimos que eu decidín en Cou, que xa non era o sitio para estar ali, porque é que era barato, sabes, e con unha bequiña que tiñamos, se ibas levando así unhas notas de notable e demais, había unha bequiña que che daba para pagar o seminario. Entón, claro, era moi interesante porque se te saías para o instituto había que pagar unha pensión, eran moitos máis gastos. Claro. Entón, esa era a razón de que, polo menos na miña familia, de que estiveramos ali e na miña hasta que eso cheguei a Cou e dixen, bueno, eu como a ti non tiña ganas ningunhas de seguir, non regar, decían os curas, hai que regar a vocación todos os días porque si non se pierde, e a min esqueceume regala, de maneira, Secou. secou ela sola. Entón marchas a Santiago, Non, ao non, colexio universitario de Lugo, 3 anos, ao porque Colexio Universitario de Lugo. daquelas abrírase os colexios universitarios, a universidade Oh, abrira os colexios universitarios a determinadas carreiras. E en Lugo empezouse filoloxía e matemáticas. toma, Sí, eso o non primeiro sabía ano, eu. sí, sí, isto foi, debe ser no ano 73, por aí. Estábamos en terceiro cando morreu Franco, no Nin se 75. coñecían meus pais, Anxo. Pois mírate. E si, abriuse, entón, puidemos facer os 3 primeiros anos, no meu caso de filoloxía, porque claro, eu viña do seminario, dábaseme moi ben o latín e demais, entón escollín que empezou daquelas a filoloxía, porque antes só podías estudiar filosofía e letras que contiña, digamos, todas as carreiras Sí, de as, letras. as, as, as linguas romance e todas Exacto, esas. en Madrid xa te podías especializar, pero aquí non. Entón eu xa empecé como filoloxía hispánica 3 anos. E logo, os 2 últimos había que facelos en Santiago. E aí foi cando empezou galego e portugués, que no Que noso cousas, caso son os 2 últimos anos, pero mira, eu cheguei a Santiago, como ia de Lugo, non sabía que existía galego e portugués. Eu cheguei ali e vin, pero hai galego e portugués. Sí, empeza este ano, aínda non o sabíamos ata hai uns días. E dixen, esta é a miña, como meu pai sempre me decía, ti o que fagas, fai no que é para ti. Que Fai no que é, é unha frasaza esa. o Estás que estudiando fagas, pa ti. A min decíame, ti exactamente. estás estudiando pa ti, pa min non Ves, o estudies. mesmo, exactamente. Sí, sí, Entón sí. vin que era o que me gustaba, e de feito acabamos galego e portugués, e aínda non había galego en ningún sitio. O primeiro ano en ningún sitio. O segundo ano xa empezou a haber nalgúns institutos e despois, claro, foi unha cousa de que se meteu moita xente. Pero nós, cando empezamos, aí sí que íamos realmente os que estábamos por vocación. Sí, Veña, claro, porque vamos non alá, había porque é o que saída, nos gusta. realmente Claro, non había unha saída. non había saída. Eu contaba, cando me metín, en que igual tiña que ser profesor de latín, que se me daba moi ben, ainda que non me gustaba, ou profesor de español, porque podías ir a calquera das oposicións. Pero non contaba con que houbese de galego. Logo tiven a sorte, a grandísima sorte, de que sí,
E aquí estou, xubileime, e gracias ao galego ainda sigo, por exemplo, dando a tabarra ao xete. Aínda sigues por aquí. Oye, mira que nos di Antonio Sánchez Miragalla, lanzo o comentario, di, eu cando entrei no seminario tiña que dicir que a miña vocación era ser cura sí ou sí. Claro, Claro, depende do seminario. Os claro. seminarios menores non son tan pro Non iso, eran tanto, pero sí, pero os oficialmente, claro, maiores sí. e no menor tamén, ti tiñas que manter as formas. Claro, Claro, home, non podías tiñas que decir, manter as eu formas, son, había que ir á misa, había que comulgar, bueno, a misa había que ir que non había outro remedio, non pero había había que outro remedio. comulgar, se por exemplo non comulgaba seguido, xa te empezaban a mirar e tal, o sea, as formas había que mantelas logo. Moi pecador este cativo que non comulga. Claro, claro. Bueno, digo, desa etapa universitaria que lembras con máis cariño? Pois Porque mira, claro, dúas primeiro etapas, non? claro, da etapa de Lugo éramos poucos, porque era no colexio universitario éramos poucos, e moi ben porque tiñamos ademais unha moi boa relación cos profesores, menos con un, porque a un fixémoslle o boicot e non nos presentamos. O profesor de literatura española non se presentou ninguén, Toma ya. porque era un profesor absurdo aquelo, bueno, non é moi aburrido contalo. Pero cos outros sí tivemos grande, moi ben. E logo despois en Santiago o mesmo, porque como éramos os primeiros, estaba de profesor Carballo Calero, por exemplo, que tive unha grande relación con nós. Ferrolán. Sí, tamén Ferrolán. Entón, pois, moi ben, a verdade é que ademais estabas que te comías o mundo daquelas, non sabes, tiñas moita ilusión e tirabas pa diante e andar, pero tamén pasando ben. E demais, eu que non era, por exemplo, tampouco é deses que andaban toda a noite por aí saindo e demais, eu sempre fui un home tranquilo. Tamén na universidade. Oe, e entón vas pedindo prórrogas polo que lín e de Sí, repente teste que presentar sendo o papá dos que claro. estaban a facer a mili, no? O servicio militar. Xustamente, eu non quixen nos meus tempos, xa non tanto, pero os que estudaban moitos facían o que se chamaba milicias, que non sei se che soa, que se presentaban a un exame e logo podían ser sarxentos ou alféreces de Sí, complemento. sí, Pero saí de eu, complemento, militar de complemento, sí. claro, eu non cría neso do exército, entón dixen, eu que non vou ir aínda por riba de mando. Ir ali tendo que mandar a outros. Entón, non quixen presentarme a eso, dixen, se teño que ir, pois vou de soldado como a todo o mundo. Cando acabei a carreira, claro, tiven que ir porque tiña que ir, pero xa tiña 25 anos. 25, pois aí. Que mili Exacto. colliche, tía? De ano e medio? Sí, é que cambiou un pouco e eu xa só fixen un ano xusto. Un ano xusto. Un ano Porque xusto. acabou O que pasa sendo é que 9 meses. Acabou sendo claro, 9 un ano meses. xusto, o que pasa é que como me tocoume, acórdame que fomos Vitoria e máis eu, que xa estábamos juntos ali preguntar en Lugo, e díxome o soldado que estaba, home, tuveche sorte que che tocou Ceuta, non che tocou Melilla. Me cago Que na está leche. máis longe. Sí, Porque sí, daquelas, non sei se ti o sabes, houve uns anos ali que tiñas que facer o servicio militar fora da túa rexión militar. Hostia, Para eso ir contra, non o sabía. sí, pois houve uns anos, para ir contra eso dos nacionalismos e demais, Sí, entón como obrigábanos a todos, pero ademais, ou tiñas unha grande recomendación, non sei cantos anos durou, que durou poucos, pero a min colleume e mandáronme pa Ceuta, pero bueno, así teño moitas anécdotas tamén. Sí, gustoume ver que fixeche a mili en regulares, porque eu teño unha historia con iso, porque meu avó José, o pai de miña mai, Sí, fixo a mili en regulares. en regulares. Chegou Tamén a en ser, Ceuta ou... supoño, foi dos regulares que largaron con Franco a pacificación de Oviedo. El participara na pacificación de Oviedo antes da guerra. Sí. De feito, foi despois, teño entendido, que me corrixa algún tío meu, se non é así, Sí. pero penso que escoitei en algún momento que meu avó botara o monte cando comezara a Guerra Civil, porque xa participara nun conato de enfrontamento e non E se non quería quería outro. outro, claro, non E de quería feito outro. era da parte das somozas e botaran o monte moitos mozos daquela, que non foran á guerra. Claro. Pero fíxome gracia porque chegou a ser sarxento irregulares, el. Ah, caramba.
Eu non pasei de soldado, eu Porque non el pasei fixo de 3 soldado. anos, claro, el fixo a mili de 3 anos, entón Claro, claro, eles daquela entraban de sí. soldados e se tiñan algunha preparación e tal, e como el era el despois foi aparexador, el facía edificios e Ah, construcións e tal. entón por Entón eso ascendeu, claro. ascendeu e ten unha foto moi graciosa, porque a mí fai moitísima gracia, porque vexo a un dos meus tíos que é clavado a meu avó, ¿no? E ten a gorra, decía un compañeiro meu cando estábamos no curso de suboficiales, no, decía: "La gorra graciosamente ladeada", e facía e pegáballe un toque e quedaba a gorra, sabes, como un Sí, pouco virada. E ten unha foto idéntica, o tipo así, ríndose e coa gorra medio de lado. E diste, ostris, que boa, macho. Pero sí, sí, fixo a milín regulares, fíxome gracia. E moloume moito ese detalle que cando chegou o da lesión aí, "Donde se está mejor?", tal, que contache aí, que medio, sí. oye, aí fuche, podemos falar de Anxo González Guerra influencer, porque dixéchelle: Sí, "No, eu penso que quedamos mellor aquí, eh". claro, é que pasaba? Que os regulares éramos soldados obrigados, e os lexionarios non, eran Mm, voluntarios, entón necesitaban xente. E claro, mm. chegaban ali aqueles dos "¡Ah!", que agora eso, con cousas, pero literal, porque non me esquece. Entonces, a ver, quen ha jodido aquí ayer? Berraba o capitán aquel, e claro, os dous que viña con el, yo mi capitán, e así todo. E dicíanche, porque total, é vos igual ir para un sitio que para outro. Eu estaba con varios galegos e eles, e logo se nos toca, foi cando lles dixen eu, mirad, nós o que nos mandes, estamos aquí moi ben ao quente, sigamos. Fixeche moi ben, eh. E logo, unha das cousas é que ese só nos pasou, eu dos que coñezo, os que estuven en regulares, comíamos como se fora un hotel. Comíamos de maravilla, pero de maravilla. Mentres que os lexionarios comían malísimo e tiñan todo que ir comprar á cantina e demais. A nós, que aquela comida era unha comida excelente. Que pasaba? Que a cultura xa sabes que tamén é comer. E moita xentiña que estaba ali, os pobres, pois non comían tomate, non comían sandía, non comían melón, non comían tantas cousas que nos daban así ás veces Mm, fresquiñas no verán, e a min dábame verdadeira pena, porque decías que co ben que eu estou comendo. mm. E claro, Oe, que me lembrei agora, acordoume agora, cantas veces che veu á memoria a túa primeira lembranza do polbo á feira? moitas, e levo a contar, porque eu creo que é das primeiras lembranzas que teño. Porque foi antes de ir para Cervela, e lembro ademais que meu pai me levou á feira, e aquilo de que te levaran á feira era, Sí, bueno, era como para min entón, que me levaran claro, ao cine casi, sí, sí, exactamente. Entón, é unha a festa. primeira lembranza é que ía no carro dun veciño que levaba porcos, e eu ía sentado no medio dos porcos. Iba como un rei ali, como un rei na súa carruaxe. E logo, claro, chegamos á feira e á hora de comer, puxo mediante a cousa máis noxenta que te podes imaginar, asquerosa, noxenta, horrible. Eu na máis vela boteime a chorar. E foi cando me dixo meu pai, tranquilo, home, que che vou por unha costilleta. Era o, era o polvo, claro, porque eu nunca o vira adiante. Claro, Porque nas aldeas comíase na feira, pero non na casa, non. dixo teu pai: "Que ben, non ves, toca Sí, mamás". tócame a min a máis. E agora, claro, agora sempre que podo comer o polvo á feira non lle perdoo. Ai, me cago en diola, pode ser das miñas cousas favoritas. A min, o sabor á feira é polvo churrasco. Non sei se che pasa a ti. Non, porque nós na feira alí en Carballedo temos a mellor carne ao caldeiro do Oh, mundo sí, bueno, mundial. claro, claro, E claro, ali claro. nas festas así de campo e nas feiras non era churrasco, era polvo e carne ao caldeiro. Bueno, E tampouco está sigue, e mal, segue sendo, porque mira que Castro de Carballedo, que é ali ao lado que teñen feira, feira non hai nada xa, pero creo que hai 4 sitios que poñen carne, e igual che poñen, igual van 1000 persoas comer ou unha cousa así, porque baixan de Ourense, de Chantada, de Lugo, e ali a verdade é que a fana moi ben, preparana moi ben, teñen moito costume, xa herdaron de seus pais, e teñen un sistema moi bonito que só teñen ali. Ti sabes que o caldeiro se coce a carne nun caldeiro, non? Como o Sí, polvo. sí, sí, Entón, sí.
meu irmán, agora que é o que está ali, chama ao tal e dille, mira, colle, gárdame para 12. Só lle di así. Entón o carniceiro colle e ponche un anaco desta, un anaco daquela, un anaco da outra, máis ou menos que chegue para 12 de diferentes anacos do becerro, para que non che sala nin toda grasosa, nin toda dura. Entón, todo iso mete nun aramio. Hostia! E na punta do aramio pon un número. E o número é o que lle A toca. libreta cos números. Entón, chégame irmão, Juan Luís, a ti que número és? Non sei. No Juan Luís é o 15. Entón, colle o aramio número 15, tira por el e sale toda a carne no aramio. É un sistema precioso, porque Sí, así mira, comes variado. dinos Sí. aquí a nosa próxima conversa, que é con Televexo da Galiza, diche que moi boa web, Anxo, moi agradecidos polo traballo que faz. Pois grazas a él tamén E polo recalca, escribir. sí, e recálcanos Meiriño que sí, en Castro, o que dicías, non sabía tal, era en Castro. En Castro. E dille a Gaina, en Castro, sí, en Castro. Oye, ese rollo dos números brutal, é dicir... Sí, ainda o sigan facendo, No, Polo claro, menos é que, joder, o que que vou funciona. eu, sí, de sempre. Estou-me levantando, amosándovos a miña barrijola, porque imaginemos nun momento así tal, que chega, vou a dar a luz, aí, aparece Doc Brown no seu DeLorean, e é unha máquina do tempo, Sí. bótalle unha corteza, unha pela de plátano e un pouquiño de cervexa dunha lata baleira no condensador de fluxo, dache as chaves e diche, Anxo, traemo en 3 segundos. Como é unha máquina do tempo, podes ir, Sí. botar un mes e volver aos 3 segundos, non? A onde irías? A cando irías? E con quen falarías? Isto sí que me metes nun grande apuro, porque de entrada... Podes ir a varios sitios. Eu que Eu- sei. Igual non daba ido porque estaba pensando se vou ali. Volver a nenez, sí. Volver tamén a cando tiña 20 anos, sí. A Ceuta non volvía, A Ceuta non. A Ceuta non? Aí sí que... Ahora, tamén pensar... Eu encantaríame, por exemplo, volver ao tempo dos romanos. Claro, non Sí. sendo escravo. Tería que volver de patricio. E a non que de parte escravo. de Galicia? A que parte de Galicia irías no tempo dos romanos? Eu, pois, gustaríame ir ao Lugo dos romanos. O Lugo real romano. O Lugo, exactamente, o Lugo dos romanos tiña que ser interesante volver. De entrar en Lugo e ir así. que dixeran, que lle pasa a este? Como ademais a mí se me daba tan ben o latín e demais, pois sí, pode ser. Tería que lembrar un pouquiño o latín e pumba, xa podía entrar. Bueno, maravillosa, non che pareceu maravillosa o filme este que fixo o Mel Gibson da Paixón de Cristo, que pon aos romanos falando latín como falaban os romanos, supostamente, con este acento italiano que pon Viginti octa! E que iban contando aí os latigazos, ¿no? E falaban así con ese deixe italiano o latín e tal. A min pareceume brutal iso. Sí, porque claro, o latín estudámolo, pero como non estudamos, como é unha lingua morta, non se sabe como se falaba, ou intúese, bueno, saben máis ou menos, pero eso, polo que se ve, había 100.000 acentos, claro, ser o imperio tan grande, 100.000 acentos formas de falalo, e unha delas é a nosa, o galego, que o que derivou o latinciño de por aí, que? Mira que nos di Antonio Sánchez Miragalla, dinos que o polvo non hai que engadirlle nada, polvo con cachelos de primeiro e de segundo, cachelos con polvo. E eu diría máis, polvo de primeiro, polvo de segundo e de postre, polvo. Polvo tamén. A min os cachelos cos como outro. Eu nin cachelos e cases en pan. É dicir, o pan ao final, se acaso, para a hojiña que queda na tabla. No meu trasar, bueno, nas feiras de por ali non era con cachelos. Cachelos é máis en Lugo. E agora tamén o fan por ali. Pero non era con cachelos. Era, como diste, con pan. E mollar o pan naquele aceitiño. Naquele aceitiño e auga esa que quedaba aí co Ademais, ali, pimentón e o sal. o pan que consumíamos é un dos grandes pans de Galicia, que é o pan de cera. Cea queda cerquiña de trasar.
De feito, ía nunha mula, unha panadeira de Cea, vendernos o pan á casa, que collía Sí, así sí, a sí, sí. avó e demais. Agora, en Lugo, sí que aí xa se facía con patacas. E agora eu, por exemplo, teño a gran sorte de que en Pontevedra, na rúa onde vivo, ven todos os sábados unha pulpeira do Ay, Carballiño. Dios, macho. Do Carballiño. E ademais, ponse diante dun bar, como se poñen en moitos sitios, e no bar Sí, cócenche as véndenche a ver. patacas, cócenche as patacas con aquela auga. Co cal, pides unha de patacas no bar e colles aquel polvo e valo comer á casa, ou cómelo ali no bar se queres, pero sabe, porque claro, xa sabes que traen a auga dali, porque os bulbeiros sempre levan a auga, que ademais normalmente é auga de algunha fonte que non debe levar cloro, e iso mesmo din as que cocen a carne do caldeiro, que non debe ser auga con cloro. Para iso tens que ter unha fonte de man e demais. Entón, a min sábeme perfectamente. Bueno, e ao neto encántalle tamén o polvo. Eso sí. Diría a miña muller que ao mellor está nos vendo, di, sábeme pola vida. E Sí, no, no. ti andas por Madrid, non? Porque, Eu estou por Madrid, sí. pois mira, Aquí nada. nunha comida dos que estábamos no seminario, dunha vez, un que vive en Madrid, agora creo que xa se veu para aquí, dixo, silencio todos. E dixo, que quererá decir este? E dixo, silencio, a ver, quen sabe onde se come ben o polvo en Madrid? E a conclusión foi que en ningures. Non sei No se é certo. Carballiño. No Carballiño. No Hai que ir Carballiño ao en verán. Carballiño ou a Chantada. Porque aquí Bueno, na aí costa... En Sarria hai unha pulpería moi chula. Sí, sí, Eu sí, estiven ali, sí. cuidado, Por moitos sitios, por moitos sitios. Se Sí, sí, cocen sí. bastante, o saben cocer, lle teñen collido o punto e demais, sí. Eu lembro de pequeno, cando íamos máis cando íamos, cando viñamos máis que cando íamos. Pa casa de miña avoa, viñamos e había un bar pequenico, unha pulpería moi pequeniña, vale? En Mm, Miño, mm, na estrada principal de Miño, que cruza Miño. sí. Antigamente non había a variante que subía por riba, non? Pasabas polo centro de Miño. E tiña 2 barriles, 2 tonéis destes grandes a xeito de mesas. Ti mira Mm, que grande era o garito, sí, sí, e a desde barra. logo, sí. Ya a barra para A tomar. barra e iso. E pedían o polvo a feira ali. Estaba, Dios, é que lle tiña Deles. collido tan ben o punto, o Claro. macho. Dios, é que é que eu recordo como un dos polvos máis sabrosos que comí na miña vida. Non sei se era polas ganas que levaba, porque además saíamos de Neaño, de Cabana de Bergantiños, e claro, era unha hora e media daquelas, en Mm, autopista prácticamente, era unha hora e media ata Neda, que era onde vivía eu cos meus pais. E, bueno, vivían os meus pais comigo. Claro, penso que era pola ansia eu de comer o polvo, porque xa dicían saindo de Neaño, ala, que si chegamos pronto a Miño, paramos a comendo cear o polvo. polvo. Sabes, paramos a cear o polvo Sí. alá, porque nunca ceábamos en Neaño, porque senón chegábamos de madrugada sempre a casa. Entón, polo camiño ceábamos e parábamos a cear o polvo. Dios, que ben estaba aquilo. Despois, tempo despois, o sobriño resultou ser curso meu na Marina, que entramos os dous de mariñeiros á De vez. mariñeiros. O sobriño daquel tipo. E anos despois me enterei diso, ¿no? E falando con el decía, meu tío, que ben preparaba o polvo e tal. Dixo, hostia, macho, era teu tío, non me fastidies e tal. E así foi a historia, mira pa aí. Di aquí Televisión da Galiza, cachelo sempre, discrepo. A pataca A min está tamén moi me boa. gustan. Tamén, A pataca así está moi boa, pero co que me cocidiña sabe na o propia polvo, auga, non? Cocidiña na propia auga, mellor aínda. Pero eu casi son máis eso do de sempre, que é o plato de madeira de polvo, co e aparte aceitiño, as e patacas. o pan e mollar o pan Sí, ali. sí. Eu sempre digo, se me queres poñer patacas, ponmas, pero non as poñas debaixo do polvo. Non me Eso, vendas non me pataca mestures. a prezo de polvo, que é Claro. o que se fai moito aquí no, Sí, a min si a tapa de polvo fai monte, que o faiga con polvo debaixo, non con con polvo patacas. debaixo, xusto. Claro, non lle metas un cachelo e o recebes de raxos de polvo. Eso non. Mira unha cousa, de onde ven ese amor incondicional pola lingua? Eso que dicías que
estabades por vocación, no? Nesa carreira sen apenas saída. De Pois onde ven ese amor á lingua? mira, amor e desamor, porque no seminario que eu estiven de Lugo prohibían nos falar galego entre En nós. serio? Xa, sí, non digamos, xa nunha clase a ninguén se lle ocurría ou falar con cura, pero chegou un momento en que lanzaron unha campaña para desterrar o galego entre nós. Entón poñíanche, non se chamaba falta de orde, pero algo parecido, se te pillaban falando galego. Pero non tiña só que pillarte o cura, fomentaban a delación. E iba un destes que lle gustaba, padre, López está hablando gallego con Pérez. Entón alá iba o cura, pomba, falta de orde aos dous. Que pasou? Que como éramos de rural, case todos, a maioría das aldeas da provincia, non deron co sistema. E ainda por riba, xente como a min, sobrinha de curas, que levaba moi boas notas, empezaron a poñerme faltas, e non, o sistema veuse abaixo, entón non é que o permitiran, fixeron un pouquiño así a vista gorda, entre nós seguimos falando. Pero eu logo tiven a sorte de que en COU, no instituto, deume clase Alonso Montero. E para min foi unha descoberta, porque había ali un señor que sabía moitísimo e que che valoraba que souberas galego, ainda que el non daba galego, que tiña que dar español, como todos, claro, naquela época, pero que valoraba e nos falaba de Galicia, dos escritores galegos. Entón, eso a min abriume xa, e logo tamén tiven a sorte que na familia o meu padriño, o cura do Incio, era galeguista. Era dos curas galeguistas, dos primeiros en decir a misa en galego. É do que está o busto, non? Exactamente, que está o busto ali no hospital. E que queiras que non, eso tamén me axudaba moito e logo cando vin a posibilidade de poder estudar galego, é que xa non o pensei, vamos. Xa ías encamiñado, xa ia a cousa encamiñada. Exactamente, isto é o meu. E nunca me arrepentín de tal decisión. No, bueno, eso non me tens que xorar. Non, xa se ve. Dicir, estás xubilado e sigues ensinando galego, isto. Vamos a ver. E a ensinanza? O da ensinanza veu porque tamén sempre me gusta. Eu creo que sí, que era o meu. E, ademais, ao facer filoloxía naquel momento tampouco había outras moitas posibilidades. Pois se podes traballar de traductor, podes traballar de certas cousas que naquel momento non había. E tamén foi o meu, porque eu sentínme cómodo e moi a gusto desde o primeiro día que dei clase, que foi o 7 de xaneiro de 1980. Joder, macho. 7 de xaneiro. Sí, a volta de vacacións. Me cajondal, ainda non tiña 2 anos. Exactamente. A volta de vacacións porque empezara o galego, pero non dera empezado no primeiro trimestre, entón empezáramos en xaneiro. Empecei no Instituto Sánchez Cantón de Pontevedra e sentínme tan a gusto que ao acabar ese ano é cando fun a Ceuta, e ao volver de Ceuta volvín ao Sánchez Cantón porque tiña ali praza toda a vida. Di aquí Televixo da Galiza que os galegos como a ti sodes heróis culturais desta terra. Beizón máis unha vez, sen vos hoxe non... Claro, sen vos hoxe non estaríamos onde estamos. E é certo. É certo. Ibache preguntar antes, cando contabas o de que vos reprimían o uso do galego, se isto o sabe o Carlos Callón. Eu, pois, xa non... Bueno, en concreto, deso non debe falar. Eu acórdame que mirei no libro moitas cousas e demais, e fun a 2 presentacións e demais, pero eso non, porque ademais era moi bonito, porque os curas inventáronse algo así como unha cartulina con cuadradiños. Entón, cada falta, os curas andaban armados cun cortaúñas, e co cortaúñas, ras, arrancaba o cuadradiño. Era como o bonobús, non? O bonobús do galego, iban che quitando viaxes. Iban che quitando, e claro, se che acababan os tal, pa casa. Claro, digo eu, era como o bonobús, jiji, jaja, facemos moita broma, pero daquela non era tanta broma, é dicir, era unha presión curiosa, non? E logo tuve a sorte de que os 2 últimos anos colleu o seminario un reitor que era moito máis aberto, ainda que, bueno, era moito máis aberto, entón ese sí, por exemplo, tiña unha coral, e naquela coral xa se cantaban cancións en galego. E acórdame unha vez que me chocou que
fun a un concerto dele ali no Círculo das Artes e eu vin que daquelas era un neno que uns señores ao cantar o himno galego poñíanse de pé. E a mí aquilo chocou unha canción, uns señores maiores que xa se poñían de pé a cantar o himno galego, porque non existía nada, no seminario nunca ninguén nos falou de nada do galego, Claro, nin non da existía cultura, nin de nada. no, digo eu, non existía e o que existía, do pouco que existira, non se falaba moito, non fora a ser, Non. non? Non. É que é iso, é que é peliagudo, estamos falando dos anos 70, 60, 70 Claro, e que manda todo están estaba aí, é dicir, que están aí, escondido, non claro. Contaban outro día nun acto que fun que o famoso Uxío Novoneira, poeta, cando estaba ali no Caurel e foi no ver non sei que galeguista ou mandoulle algo a Fernández del Riego e dixolle o Uxío Novoneira, pero Castelao, quen é Castelao? Non se sabía. Ninguén falaba dele, estaba totalmente esquecido. Entón, este que acaba de poñer que nós non somos nada comparados con estes galeguistas que tuveron que vivir os anos duros da represión. Ese sí que a min realmente para min son os meus santos e os meus ídolos, sí, como mesmo, Fernández del Riego, Ramón Piñeiro, claro, todos mesmo estes. habería que ensalzar e vanagloriar moito máis aos que non puideron fuxir, que tiveron que vivilo aquí, Claro, e non claro. os que tiñan poder E adquisitivo e puderon, tal claro. para marchar fora, porque eses Claro, dentro que do que teñen cabe moito non mérito, os podían exiliados marchar. para aqueles, eso, como Fernández del Riego, que o amenazaban por teléfono todos os días, estás vivo de milagro, que tal, e que non sei que os botaron dos traballos, que como Otero Pedraio, que era unha persoa totalmente admirada en Galicia, e nada, depurado e para a súa casa. Esa xente tivo que o pasar moi mal. E aínda así, mantiveron con todos os atrancos, mantiveron a cultura e foron sacando empresas para diante e, sobre todo, tiñan unha cousa que a min sempre me admirou. Apoiaban sempre a xente nova. E aqueles galeguistas apoiaban os mozos cando empezaron a ver que había mozos que tal. Poñían nas súas mans todo o que fixera falta. Jolín, que eso deu un vuelco cara atrás, Sí, eso sí. voltou cara atrás. Sí, agora ás veces estamos todo ao contrario, non se apoia a xente nova. Eu, mira, outro dos traballos que teño, non sei se pensabas preguntarme, é que tamén traballo moito na Galipedia. Son wikipedista e teño moitas entradas. E a miña é sempre darlle visibilidade á xente nova e, sobre todo, ás mulleres. Porque se és muller e nova, telo moito máis difícil que se és home. Bueno, se és muller xa o tes moito máis difícil. Exactamente. Sí. Entón, parece mentira dicir isto no século XXI, ano 2023, pero sí, segue a haber unha diferencia ampla niso. Non poño os nomes porque non se escoita moita xente, pero hai 2 meses decateime de que había un cantante galego e unha cantante galega que son máis ou menos do mesmo tempo e teñen máis ou menos a mesma fama e demais. Fui mirar a Galipedia e tiña ela 4 liñas e el 25. Eu son editor da Galipedia, Tamén. O que pasa é que eu só corrixo. Eu corrixo cousas do meu, sabes? Claro, é que é o bon que ten a Galipedia, cada un fai do que sabe. Eu busquei do meu e dixen isto é unha burrada, vou na corrixir. E corrixíchela. Ese é o que hai que facer. É o que hai que facer porque é compartir coñecemento coa xente. Mira, di aquí Anxo Sánchez Miragalla dinos increíble que os encargados de cultivarnos ocultaran a nosa cultura, pero cantas veces, é dicir, é que era increíble que pasara daquela, pero que segue a pasar. Sí. Porque eu fálolle de Berto a miña fillada de 13 anos e non ten nin idea de quenes son os Berto. Claro. Pero que falalle unha rapaza de 17 castelán falante e non sabe quenes son Berto. É dicir, moi raro que saiban quen é. Non hai, non se difunde a cultura. Non chega e en determinados sitios danche para atrás. Os medios de comunicación moitas veces e demais danche para atrás. Non hai forma de visibilizarse. Ainda que agora existe internet, pero non das chegado igual.
Eso sen falar da carencia grande de medios en galego, é dicir, non pode ser Exacto. que só haxa un medio que sexa público, non, é que tería que haber moitos máis medios en galego. Polo menos Certo, un 50-50, tiña que haber un certo, 50% polo menos. Pero claro. claro, é que un medio en galego privado non remata de ser rendible económicamente, e claro, para que haxa un medio galego en privado ten que ser rendible. Justamente. E logo Curioso. estamos no de sempre. E ti falas de Berto, eses medios que temos teñen que darlle visibilidade á nosa cultura, porque ademais resulta que Berto é tan bo como a outros moitos que andan por aí e que saen ás veces Sí, todos os días sí. en moitos sitios, porque ti sabes a calidade da música que temos desde hai tempo, que é Sí. como a literatura infantil e juvenil, que é unha maravilla, que triunfa fora, e que non fai falta que renunciemos ao idioma, nin todo ao Non. contrario, danos visibilidade. O outro día comentábame unha amiga o problema, a dificultade que ten porque traballa así con empresas do viño, non? Para que etiqueten en galego. Digo, home, se fora en inglés. E Claro. dilles ela, pero ti non estás falando de facer cousas ecolóxicas, cousas da terra, pois a primeira forma de que eso se vexa que é ecolóxico da terra no idioma Da terra, joder. desa terra. E Claro. a xente, se lle gusta o viño, non lle vai importar. De feito, xa Pero vemos como hai cousas que triunfan en galego sin problema ningún. Pero a min faime graza que ven o típico, no, o típico Instagrammer ou cousas destas fachendeando de no, é que eu as series vexoas en versión orixinal e tal, non sei que, non sei canto, pero despois, no, en gallego non llegas a ningún Oh, sitio, hai que hacer as claro, cosas en español ou en inglés. non en inglés, claro. E eu digolle o que dixo outro, dixo fainas en chino, mandarín, que Sí, chegas a que é máis o que máis xente se aínda. fala, é o que máis se fala, sí, Claro. señor. Ensínalle a facer unha tortilla de patacas en chino mandarín, que, macho, son millóns de xente, Sí, o Eh, que pasa é que hai xente que non só non, senón que lle molesta que outros o usen. En Ceuta eu lembro perfectamente como a moita xente lle molestaba que ali houbera 4 cataláns falando entre eles catalán. E eu decía, pero que molesta chalo que estén aí? Non, es que ya están aí hablando catalán entre ellos. E que? e que problema hai? Que problema teño eu? Como estuvera falando en chino. Vamos. Exacto. Logo, se dirixen a min, ya min dirixíanse en castelán, cando teñen que dirixirse. Entón, hai moita xente que non só, senón que non permite Hmm. non permite A, que se a nos visibilice. chegáranos a decir cando estivera nos Países Baixos destinado, que foi cando comezáramos a falar en galego entre nós, a Lucía Maseu, chegáranos a dicir, estábamos nunha festa que preparaba a xente española, preparábamos unha festa, o sea, nesa festa cada país preparaba platos típicos seus, non? Nos Sí, preparamos coido que foran tortilla de patacas, paella e gazpacho. Ben, aínda que eu dixera de facer unha churrascada, pero non quixeron. O caso, estábamos aí falando, Lucía Maseu, oe, das máis chaves da casa, que vou un momento á casa porque era cerquiña da casa. Das máis chaves da casa que vou á casa por isto que me quedou e tal. E veu unha tipa dicirnos, hablad en español, que non se entiende. E dixe, claro, eu quedime así, flaseado, porque eu neses momentos non reacciono rápido, non son o típico que sí, ten a saída na punta da lingua, vale? Pero Lucía dixoche, estamos falando dunha cousa privada, sabes? Dixolle en plan, estamos hablando de cosas nuestras, pa que quieres escuchar? claro. Sabes? En plan, a que ves ti poñer a orella aquí a nada? E fíxome, o sea, chocoume moito e ese tipo de reaccións, que a sigue habendo, Sí. foron quizáis como botarlle gasolina a ese lume que estaba encendido xa de vou comezar a falar en galego e vou facelo porque sí. Pois Claro. foi un pouco como alimentar ese lume de carraxe, sabes? De dicir, pois tío, pois agora vou no falar e a tomar polo saco. Outro día ainda me dixo un compañeiro aquí en Madrid que é de Vilagarcía de Arousa, que ten INRI, colle, claro, eu cheguei, que tal, por donde andas e tal? E dixenlle eu, pois estou aí no EMAZ e tal, non sei que, non sei canto. E dixo, háblame en castellano, hombre, que tamén te entiendo. E dixenlle eu, ti tamén me entendes en galego? Sí que Pero tamén vamos te a ver, entiendo. muchacho, pero Sí. falareiche no que me naza do carallo. Non, digo, Claro. é que Hai flipo, é moito, que sí, está corto na cabeza da xente, sí. corto de miras, tío. É que non de verdade que
que alucino. A min, eu tiven a sorte agora de que me puxeron cun par de compañeiros. Un é de Ferrol, e fala sempre en castelán, pero non lle importa que se fale en galego. E o outro é de Finisterre, é de Fisterra. Sí. Mira, el dixo que era de Finisterre. En cando eu empecé a falar en galego, era de Fisterra xa. E xa vamos todo o día falando en galego. Teñen que estar os coroneles e toda esta xente encantados da vida, de ver pasar a dous fulanos falando en galego todo o día. En fin. Porque ademais hai, bueno, ti sábelo cando andas máis polo mundo camín, pero é que en España hai contra os idiomas, non sei que pasa, porque te sabes que hai outros países onde a xente aprende sin ir máis lonxe. En Portugal, a xente procura falarche en castelán, se sabes que eres castelán, en inglés se sabe que eres, e lanzas. Aquí non. Eu contoche, e é certo, en Pontevedra, no instituto, cando un alumno, ás veces non, nunha novela hai unha frase en inglés, pois cando un alumno alía ben, alía con acento inglés, ríanse. Sí. E eu dicíalles, pero de que vos rides? A verdad, non entendo que vos... Non lles berraba, porque para qué, non? Pero facíalles entender que estaban se rindo de alguén que falaba ben. O contrario sería rirse de que o fala mal, pero non porque fala ben. Sí, Era sí, así, pero, había que... pero houbo sempre moito iso. Houbo sempre, parece que falalo mal Exacto. é máis popular, sabes? Sí. Falalo mal, dicir I want to eat, e dicir I wanna eat. Ou I wanna eat. Sabes? No, é que estás que raro falas. É distí, pero se estou falando como hai que falar. Claro, como fala a Non xente. sei. Sí. Dinos aquí, Antonio, que o problema é que temos pouca fachenda do noso. Sí, pouca Sí. fachenda Fondo, sí. da fala. No, Sí, no fondo é iso, sí. Mm. Eu, a vida ali en Ceuta, cando, bueno, non me levaba mal ca xente, pero tiña unha frase que ali decíanche moito gallego, non? E eu sempre respondía a muchonra, gallego, Claro. a muchonra, gallego, a muchonra. Estaba Decía orgulloso de ser galego. o pai dun compañeiro meu, andivo na mercante, unha vez un dos capitáns, dixolle, home, Manolo, non le hacía yo gallego, porque claro, o tipo falaba sempre en inglés, Sí. un día escoitiu non falar, non hacía yo que era usted gallego. E dixolle, hombre, capitán, yo no quería presumir. Moi boa resposta. Dixo ya así, además o tipo ten un vozarrón, dixo, yo no quería presumir. Sí, quedou aí o tipo. Mira que nos di aquí o Antonio Sánchez Miragalla, dinos que o que máis fode é cando un galego, que sabes que naceu en galego, che fala en castelán e trata de maleducado cando lle respostas en galego. Eu, iso, sinto moito, tildaránme do que queiran, pero se un Nacho, que é galego, está el só, non hai ninguén máis diante. O sea, que é galego, eu estou escoitando que o tipo é galego. Non hai ninguén máis, estamos os dous na más. Me falan castelán. Eu sempre automáticamente respondo en galego. Claro. E se o tipo me di algo, ten que ser coñecido bo amigo, para que non diga, veña, ata logo, e arranque. Sí. É dicir, se di algo que non me guste. Pero bueno, di aquí Televexo da Galiza, a nós falando 4 galegos nunha casa de Inglaterra, chegaron convidados 2 castellanos e dixeron que éramos cerrados por falar en galego. Bueno, sí. Fíxome gracia un detalle que lle pasou a... Merda, non me vai sair o nome agora. Pero é a... Joder, o de... Carallo, o de... Bueno, carallo, bueno. O do podcast Bueno, carallo, bueno, vale? O joder, Albertenón, non me sae agora o nome. Bueno, da igual. O compañeiro de Alberto, en Bueno Carallo Bueno, que é periodista político, é analista político, é mestre na Universidade de Políticas, etc. E veu cubrir a visita de Rufián, de Gabriel Rufián, cando veu aquí a Galiza. E veu na cubrir, claro, el conoce a Gabriel Rufián, entonces veu cubrir a visita de Rufián a Galicia, a Xunta, bueno, a persoeiros do BNG e todo isto, tal. E dis que, claro, ían varios periodistas catalás pola rúa en Santiago falando en catalán. E dis que unha vella se cruzou con eles e dixo, hablad en español, que non se os entiende. E claro, que é fillo de galegos e fala en galego, dixolle, cada un fala no que sabe, señora. Desa volta dixo, cada un fala no que sabe, señora. Moi ben contestado. E dis que a señora se quedou toda acordada
E xa veu doutro talante, no? Dicille, ai, pero eres galego. E dixo, eu sí, eles non. Pero eu son galego, son fillo de galegos e falo galego. E a tipa era castelán falante, dixo, pero eres gallego. E xa veu doutro pau, pero deixou unha cortadísima, claro, porque además dixo yo berrando toda a calle, toda a rúa, sabes, mirando pa a vella, quedou cortadísima e tal. Pero sí. Dinos Alcaine, historias destas en Londres de castellanos que se esquecen de que eles tamén están emigrados, tamén teño eu abondo. Pero tamén temos boas, como cando celebramos o 17 de maio en Portobello. Sí. No, é que claro, tamén hai boas, tamén temos aí cantidades, sí, tamén moito. temos aí Baudo Boi que están ensinando galego en Oxford, tamén temos, jolín, temos moitas cousas boas, claro que sí. Pero sí de que é certo, feito, agora que estamos aquí, que estas que teñen saído últimamente, non? O galego ocupa tal posto polo número de falantes, ocupa tal, por exemplo, na internet, ocupa un posto moito máis avanzado do que lle correspondería por falantes. E iso é grazas á xente, grazas aos galegos, que usamos e que promovemos, porque non é polo moito que axudan as autoridades, nin as oxalá, pero institucións. no. Somos nós os que tiramos. A min encantaríame poñer aquí patrocinado pola Deputación da Coruña, sabes? E que me pagaran cada mes por o que fago Concello aquí. de tal sitio. Entón, eso tamén é unha cousa que eu creo boa e interesante, a Galipedia tamén ten moita forza, e facémola ti, que corrixes, eu que poño e demais, é dicir, facémola nós. Adeus, grazas, ainda quedamos moitos deses. Sí, home. E a min, cando me din que vai pasar co galego, non o sei, pero mentre eu viva, teño vai seguir claro. Vai seguir vivo. Exactamente. Sí. Eu digo o mesmo, eu mentres esteo aquí, non hai fallo. Vai seguir habendo vídeos en galego e cousas destas. A cabeza non vai moi lenta aínda. Dinos aquí Meiriño 21, a ver que os saque aí. Eso pasa todos os días, eu decidín comezar a falar galego fai menos dun mes, e moita xente me di e luego, ahora hablas gallego xa, é que é jodido iso sempre pasa. Si, tens que justificarte. Por que tens que justificarte? Ponme do fígado, falo que me sae e danme ganas de dicir, danme ganas de dicilo, claro, pero cala por educación. Pero que é certo, sí. E luego, ahora hablas gallego, eres nacionalista, é que sempre sae esa. Ou, ao mesmo tempo, che critican que porque non falas ben ou porque non sei que. Alguén que non fala, pero se non falas, que me estás dicindo a min? Non, esa hora meteus ao galego e ademais fala mal. Lóxicamente, se está empezando, pois vai ter problemas de falar, como a todos. Se empezas a falar inglés, non empezas ben o primeiro día. Me cago en tal, eu parezo un xiux. Ao principio, cando empecé a falar inglés, eu falaba como os indios das pelis de vaqueiros. Non... Yo comer, sabes, é pouco máis, non era moi halagüeño o tema, pero despois fume soltando. Dinos aquí Televexo, trouxéramos a Carlos Rovira a falar a Ourense e o paisano fixo a palestra enteira en galego. Claro, pero eso é unha mostra de respeto, é dicir, a min pareceme moi ben iso, que esas cousas pasen, está moi ben, é o que dicía Alcaine, que hai cousas boas tamén. Pero bueno, é moi triste que o que falábamos, en pleno século XXI, ano 2023, aínda pasen estas cousas, é dicir, que esa represión ao galego este aínda viva nos colexios. Está nas mentes de moita xente. Sí. E yo non te lo hablo porque para hablártelo mal, e a construción desa frase, yo non te lo hablo porque para hablártelo mal, non lo hablo. Non te lo hablo. E esa construción desa frase é plenamente galega, non hai máis galega que esa. Non. Pero bueno. Eu empecé no medio da Coruña, di aquí Televexo, di Meiriño, eu empecé no medio da Coruña a falar galego con 15 anos. Tamén pasei putas. Sí. Oe, como chegades, xa últimas preguntas, porque xa estamos chegando a hora e media, como comezades a muller máis ti? Como vos decidides por montar a mega web que é hoxe, porque eu diría xa calificaría de referente xunto co Estraviz e algunha máis, como referente do galego en liña, esa web ogalego.eu? Pois mira, porque a nosa idea foi sempre compartir. A lingua que a nos regalaron nosos pais. Vitoria non, porque Vitoria naceu en Buenos Aires, ela veuse con 4 para aquí, pero ela educaron en castelán. E logo é unha de tantas, como
tantos e tantos miles que se pasou ao galego. Eu tiven a sorte de que nací nunha aldea e xa sempre falei galego. Entón, a nosa idea é compartir. No ano, alá polo 2005, veu ao instituto, fixemos un cursiño para empezar a facer páxinas web. E como nós tiñamos un libro de exercicios, dixémonos, ois, e por que non poñemos isto se se pode poñer na web? Enteirámonos un pouco e empezamos a poñelo, daquela chamábamoslle galego exercicios e pseudónimos. E aí empezamos a meter. Entón, todo o que íbamos facendo, íbamoslo metendo. Logo despois chegaron os dominios, entón galego xa estaba collido, o galego.eu, o galego non, e puxemos o galego.eu, agora tamén é o galego.gal, que é o mesmo. Entón, iso, pois, aínda agora, mira, levamos os dous xubilados xa 8 anos, pero a páxina seguimosla actualizando. Segue viva. Porque, claro, porque sabemos unhas cousas máis, por exemplo, a de polo galego.eu prepara moitísima xente o exame de selectividade. Entón, pois, eso seguimoslo actualizando. Ou a de aí do que tes, o que máis se ve, o que máis visitas ten, é as 200 e pico letras de cantigas populares galegas. Ostras, que guai. Que esas están aí, e iso xa o facía eu sempre cos alumnos. Os galegos gustanos xuntarnos a cantar. Que pasa? Que non sabemos a canción. Entón, para eso está eso aí, para que ti desde o móvil mires a letra, e máis, se non sabes a música, hai unha ligazón a YouTube ou algo para que non teñas que ir a buscar xa. Entón, por eso aí imos poñendo pois cousas desas de todo tipo, todo aquí imos... Irei aí, porque nas foliadas véxome perdido moitas veces, Pois xa sabes onde tes, ademais... Porque cantan as cancións e non as teño. Claro, incluso xa o mesmo Google moitas veces xa te leva, o galego.eu a Rianxeira, xa te leva a Rianxeira directamente. Tes ali a letra ou coas variantes e a música de moitas das cancións. Debo dicir que o galego.eu xunto coa chave.gal e xunto con tiña outra en mente agora mesmo e acabaseme de ir. Pero bueno, a chave.gal para min foi primordial a hora de comezar a saber nomes de animais, plantas, ervas, todo tipo de cousas en galego. O labor que está facendo o home da chave é brutal, pareceme unha labor tremendísima tamén, está facendo un léxico cos nomes técnicos, o sea, os nomes científicos das cousas, das árbores, das plantas, dos animais, peixes, ungulados, non ungulados, é dicir, pareceme brutal. O galego.eu é outra referencia. É voluntarismo porque, claro, nós desde sempre pagamos o aloxamento, nós pagamos o dominio, nós non temos, tampouco queremos, non queremos meter anuncios, pero institucionalmente a única axuda que tivemos foi que unha vez a Xunta puxo parte dos, enteirámonos porque o vimos, puxo parte dos contidos, nin nos avisaran. Pero ben, con esas cousas hai que contar. Logo tivemos a sorte, ademais de que vivimos nunha cidade como é Pontevedra, o ano pasado fixeronos os dous, deronos o Premio Cidade de Pontevedra, que é o máximo que pode un aspirar, que te valoren na túa cidade, e con eso só xa estamos pagos xa por todo o traballo. Estou amosando aquí agora a parte dos contos. Aí están os contos, sí. Que me parece porque ademais entrades, é dicir, se vides a esta sección de os contos do avó Anxo para o neto Aldán, que me parece fermosísima, tedes o audio de cada ringleira de contos, xa vedes, 17 minutos, pois cada sección, os contos de antes, contos da Cervela, contos de estudante, contos da Mili, todo iso tedes, en cada un tedes o seu audio, que é Anxo, o propio Anxo, lendo o que está escrito, entoando, obviamente, estálle contando a historia. Para que podes, se vas no coche, por exemplo, por que non vas poñer os contos? Mentras vas no coche, que non os lees, pero podes escoitalos. Pareceme fermosísimo este proxecto. Isto debería ser asignatura asignatura de escola, debería de ser ir grabando os contos teus da escola para o futuro, sabes? Un pouco unha cousa que facía o Antón Cortizas, fixo unha vez unha presentación dun libro, o libro da poesía, o
que presentou da poesía, presentou no un Nadal, recén comezados Lucía Maseu case a falar galego. Contou unha cousa que me fixo resultoume moi curiosa, que é que el, con 15 anos, ferrolán, Sí. castelán falante, decideu comezar a falar en galego e escribeuse unha carta en galego ao seu el do futuro. Ai, mira que bonito. Escribeuse unha carta e non abrir antes del, e creo que O que puxo, sexa. pois, foi con 15, leuna con 25, unha cousa así, vale? E Sí. dixo que se emocionou léndose a sí mesmo, Así con mesmo. 15 antes, nun galego arcaico, decía, claro, un galego, Claro. eu nunca falara galego, e que era unha cousa tal. Entón, pareceume un detalle tan bonito que dixen eu, pois por que non? E aí comezou un pouco a Lobeira Today, foi no 2017, mira ti. Pois mira, tamén sodes de admirar, xa o dixen ao inicio, polo menos por min. Pero hai unha cousa que che pasou a ti, que lle pasou a Vitoria, que lle pasou ao mesmo Fernández del Riego, que homenaxeamos este ano, que foron educados en castelán e logo se pasaron ao galego. Porque di Xesús Ferro Ruibal, un amigo meu que é académico da Real Academia, di que o galego é como o cocido, só nos gusta cando xa temos uns aniños. Pois esa é boa, esa que era o galego é como cocido. Claro, darlle o cocido aos nenos e a maioría non cho queren. Viste empanado Pero- con patacas. Os Exacto. nenos Pero logo viste despois, empanado. cando cumpren certos anos, bueno, onde ya xa o cocido da avoa, xa non hai outra cousa. El di que o galego, para moita xente, é como o cocido. Teñen que pasar uns anos. Bueno, pois darlle as grazas á xente que anduvo por aquí, saudábanos aquí Pluperpi, decíanos Meiriño que lle parece super interesante e moi bo para o seu neno. Mil gracias pola vosa labor, quédanos moito por aprender. Eu sempre digo que non hai que ir á cama nunca sen aprender algo novo. Eu hoxe Sí. aprendí moitas cousas. Bueno. Aquí o Rincón de Daniel, que fai unha laboraza tamén da hostia, divulgando música, sobre todo concertos, todas estas cousas, tamén sufrindo co Dépor, na súa canle Rincón de Daniel. Moitísimas grazas por pasar, por estar na sombra, aínda que for. E Xivar, moitas grazas tamén a ti por estar por aí. Grazas a todas as persoas que nos seguistes, porque sabemos valorar o tempo da xente, é moi valioso. Por eso, agora acotamos un pouquiño estas conversas a 1 hora e media, por non irnos apagando, no? Porque un se vai apagando tamén de falar. Entón, casi mellor recuncar noutra hora e seguir a falar doutras cousas, ou mesmo tomarlle un café en persoa. Nada máis, Anxo González Guerra, non Pérez, Anxo González Guerra, de aí ven o Anxo G Guerra, Anxo Guerra en algunhas redes e Anxo González Guerra noutras redes, pero bueno, non busquedes como Anxeliño nin como Guerra, sino Anxo. Moitísimas grazas por ter pasado por esta conversa, pareceu moi interesante todo o que falamos, non sei a ti. Eu non sei, porque eu xa ves que son un grande falador, alá onde me chaman, alá vou, eu pasei non moi ben, e se che dixen que me encanta estar aquí, e quero mandar ademais un saúdo a toda esa xente que estivo entrando aí en directo, ou que nos vexa, e animalos a que todos usemos o galego e compartamos as nosas cousas cos demais, e así non van poder con nós, Eu estou seguro que non van poder con nós. A fala que vive con un está viva. Entón, mentre nós estemos vivos, a nosa fala vai seguir viva. Dito isto, mañá temos Resilientes, falaremos con Manuela Parente, unha viguesa que é voluntaria, acompañante de enfermos de gravidade ou terminais, e contarános todo o que ela fai para acompañar a eses enfermos e como se pode facer voluntariado neses aspectos. E para a semana teremos a Televixo da Galiza nas conversas da Lobeira e moitas cousas máis, das que vos irei informando, como sempre, a última hora no día que é, porque aquí non dá o tempo para máis. Dito isto, e ditos os agradecimentos que vos dixen antes por estar pendentes de nós e vernos hoxe, vémonos noutra, como digo sempre, e apertas. A forza dunha onda que fai venir a rocha e as nosas mans como vides e o sol medra al
crónicas, así as verbas fluíron.